Un poeta debe ser máis útil que ningún cidadano deste tribu, escribiu un valente inesgotable. Eu, ainda que sexa do clan que habita nas marxes, tamén formo parte desta tribu de contadores de historias, dos traballadores deste bello oficio que, en palabras outramente polostas, é un extraño xeito de pasar a vida, pechado nun cuarto, coa pluma na man, hora tras hora, día tras día, ano tras ano, esforzándose por encher unhas follas de palabras co xeito de dar vida ao que non existe, agás da propia imaginación. Ás veces, a min e aos meus compañeros de profesión chámanos escritores periféricos ou localistas, pois escribimos desde Galicia e en galego. Esquecen como o escritor nunca é periférico, que o centro do mundo sempre está na súa mesa de traballo. O proceso de creación non sabe de periféricas, do mesmo xeito que a lingua que usamos sempre é ferramenta idónea, mal os problemas sociolingüísticos que poden ter. Un escritor sempre traballa desde o centro do mundo. O seu labor é sempre universal, se hai a vontade e a calidade para que se sexa. Se pode ser provinciano en el centro de Nova York, se pode ser universal en unha aldea de los Andes, escribiu un lúcido Octavio Paz. Desde calquera lugar onde escriba, desde a lingua en que faga, un escritor diríxese sempre a toda a humanidade. O proceso creativo sempre ten unha dimensión universal. Jean Rodari, na súa gramática da fantasía, utiliza a imaxe dunha pedra que lanzamos á auga dun estanque para falar do efecto que nos producen as palabras. Pois as palabras, como pedras na auga, provocan ondas que, expandíndose en círculos concéntricos, poden chegar ata a extrema máis distante. Isto é o que desexamos para cada un dos nosos libros. É a forza que nos guía inconscientemente mentre escribimos. Tentamos que os nosos textos cheguen todo longe que a súa calidade lle permita. Buscamos, en primeiro lugar, os lectores do noso país. Eles son os interlocutores privilexiados. Pero logo buscamos tamén os desa periferia mundial que nos rodea. Os atrancos nunca están nos textos. A creación é o ámbito da liberdade máis plena. Onde nos atopamos é nas cuestións políticas, nas relacións económicas e de poder. Escribimos nunha lingua minorizada. Pertencermos a unha lingua socialmente estigmatizada leva aparellados serios problemas de visibilidade, tanto na sociedade, e penso agora nos nosos libros, confinados como nunha reserva india en boa parte das librerías, ou no tratamento subordinado que reciben nos medios de comunicación, ou na existente mentira de que somos unha literatura subvencionada. Tanto na sociedade, digo, como no feito de sermos traducidos a outras linguas e así chegar aos potenciais lectores de outros países do mundo. En Galicia existe hoxe unha fervenzia de creatividade que non pode fluir con plenitude, pois unha boa parte das élites financeiras, empresariais, mediáticas e políticas desconfían e negan esa creatividade se se manifesta na lingua de nós. Unha lingua que parecen ver como un mandazo que compra estirpar de raíz, tal como a linchera que eu arrancaba de neno con a miña nai na leira que tiñamos no Monte Carballo. E ainda así, male a todos os atrancos, podemos orgullosamente dicir con Galileo é por si modo. Ao comezo da historia interminable de máis Galende, asistimos ao temor de todos os habitantes do país de fantasía, alarmados ante o avance imparable da nada, unha néboa que vai borrando con voracidade todo o trazo de vida algo por onde pasa. Tamén a min me asalta hoxe un temor semellante, convertido xa nunha obsesión que mesmo me impide desenvolver o meu labor creativo, dada a intensidade da ameaza. Porque observo como tamén entre nós avanza unha néboa inquietante e voraz, que busca tupir aínda máis as canles naturais entre os libros galegos e os seus potenciais lectores. Eu non me refiro aos problemas que teñen o libro de lectura, xa tan analizados e estudados. Refírome a unha ameaza maior, que medre o número de cidadáns que non nos poden ler por non saberen de nós ou por non posuíren a competencia suficiente para facelo. Lembro a miña nai, galegofalante de sempre, e o problema que tiña coas cartas que lle escribía cando vivín longe. Ai, fillo, non as escribas en galego que non xa se entendo, dicíame cando volvía de vacacións á casa. Pois a miña nai, como a tantas persoas de xeracións anteriores, furtaranlle de raíz a posibilidade de ser alfabetizada en galego.
E agora, mal e as voces que nos tentan tranquilizar ou adormecer, moitos de nós albiscamos o regreso de problemas que criamos superados. Persoas que ainda queren nos ler non poden, porque no sistema educativo non desenvolveron esa competencia para lernos na lingua de nós. Ou tamén, persoas que podemos nos ler refuman facelo, pois é aventurado a chegarse con gusto a unha lingua alcomada de radical, de atrasada, de limitadora, de inútil, de imposta. E para escambio maior, con a novidade de amparar esta nova situación nunha liberdade lingüística de cartón pedra que o seminala de preto deixa ver axiña as falsidades que a sostenen. Pois non hai liberdade merecedora de tal nome se se basea no esmagamento ou na clausura dun sector da cidadanía. Non hai liberdade se non hai justiza e se non alcanza a todas as persoas por igual. Veñen aquí ao caso, hoxe máis que nunca, as palabras do expresidente dos Estados Unidos, Lyndon Johnson, pronunciadas no contexto da loita contra o apartheid. Dicía Johnson: pensemos nun home que permanecese encadeado durante moitos anos. Liberámoslo e conducímoslo a saída dunha carreira dicíndole: es libre de participar cos outros. Acaso podemos considerar que estamos sendo equitativos? Estamos afeitos a traballar en situacións adversas. Na historia da nosa literatura, as liñas da resistencia ativa veñen de longe. De Rosalía, rebelándose contra os que a forzaban a sentirse estranxeira na súa patria. De Curros, que denuncia a ameaza dos lobos e clama pola unión. De Cunqueiro, pechado na súa bufarda de Mondoñedo a soñar as 1000 primaveras para a lingua estigmatizada. De Celso Emilio, falándolle un irmão solidario a todos os desposuídos do mundo. Lembro agora as palabras de Martin Luther King: as nosas vidas comezan a se acabar cando guardamos silencio sobre as cousas que realmente importan. A nosa forma de participar na cultura da humanidade é desenvolvendo a cultura galega. Temos dentro de nós a materia que lle pode interesar a calquera persoa en calquera lugar do mundo. Só precisamos plasmala a través do proceso de creación. Para conseguirlo, compre chantar os pés na nosa realidade e coas raíces na terra, abrirnos a todos os ventos culturais do mundo. Porque aquí están as fábricas de imaginación das que fala Manuel Rivas. Delas poden sair creacións que tamén se vean en toda a periferia mundial. Obras cargadas de vida, obras con a luz tan forte que sexa imposible de abachar. Un dos tratos máis significativos da cultura galega, que tamén souberon expresar os membros da xeración Nós, é a súa vocación de ser célula de universalidade, a súa vontade de ser unha peza máis en pé de igualdade no mosaico mundial das culturas, a lúcida conciencia de que só se pode ser universal desde as propias raíces. Como o seixo, como o pedernal, como os buxos que asombran aí fora. Así podemos ser, así tenemos que ser nestes tempos difíciles. No seu poema Loanza da dialéctica, Bertolt Brecht dinos as palabras entusiastas que necesitamos para superar os tempos sombríos. O firme non é firme, todo non seguirá igual. Cando acaben de falar os que dominan, falarán os dominados. Quen pode atreverse a dicir xamais? Pois os vencidos de hoxe son os vencedores de mañá, e o xamais convértese en hoxe mesmo. Ou, coas palabras máis sinxelas de Manuel Chavo, a próxima estación, esperanza. Porque as palabras, non nos quejamos nunca, conteñen na súa cerna a forza necesaria para cambiar a vida e para cambiar o mundo.